lógicamente agradecerlle ao alcalde de Cortegada e tamén ao delegado da Xunta de Galicia en Ourense a súa acollida e sobre todo compartir os proxectos que do punto de vista industrial e do punto de vista empresarial está promovendo o Concello de Cortegada, un concello emprendedor, un concello que ten na industria e no comercio un dos elementos importantes para seguir consolidando o medio rural e, por lo tanto, que o medio rural a través da actividade económica poda manter a súa posición. En ese sentido, o Concello de Cortegada está sendo un exemplo de como adaptou as súas necesidades do punto de vista do parque empresarial precisamente para dotar das mellores infraestructuras, dos mellores servicios ás empresas que están aquí instaladas e empresas que ten previsto instalarse gracias precisamente a investimentos por máis de 1 millón de euros durante estes últimos anos que está permitindo que o Cortegada teña esta capacidade para atraer novos investimentos e sobre todo tamén para dotar de servizos ás empresas que se queren instalar. É a mellor forma de seguir consolidando o medio rural desde o punto de vista económico. En ese sentido, trasladar esa felicitación ao Concello de Cortegada pola súa visión e sobre todo pola súa colaboración cos empresarios para que podan desenvolver os seus investimentos e se podan captar novos proxectos para Cortegada.